colectivos que están analizando, que están valorando toda a situación e toda a problemática que xenera esta gravísima lacra que temos no noso país dos incendios forestais. Esta xornada xestouse un pouco, empezouse a xestar fai 4 anos, un pouco máis de 4 anos, cando na campaña electoral cheguei ao Caurel e o compañeiro Orlando, que hoxe non pode estar aquí porque, pois por unha intervención quirúrxica, empezou a comentarme como se estaban facendo os cortalumes, a agresión medioambiental que significaba os cortalumes nas serras do Courel, e empezamos a falar moito de reflexionar tamén sobre iso. É dicir, hai que reflexionar evidentemente sobre as causas do lume, hai que reflexionar e afondar sobre medidas para poñer fin ao abandono do medio rural, porque nós somos conscientes, estamos totalmente convencidos e convencidas que unha das causas, unha vez que o lume prende, de que sea moi difícil apagalo, é o abandono da actividade agraria e da actividade gandeira. A terra coidada non arde. Donde hai gando no monte non arde, ou se prende, párase moi facilmente, non? A perspectiva e a problemática que supón a privatización dos servicios de extinción, o que supón a precariedade laboral dos traballadores e traballadoras dos incendios que traballan apagando o lume, pero tamén empezamos a reflexionar de que unha vez que acaba o lume, a xente queda nos povos e que había que empezar a incorporar e a falar de en que situación quedan eses povos, como quedan despois das actuacións, do que pasa despois, como queda a xente que vive nos povos, como, no caso de Caixa Madeira, como se están destruindo as pistas ou as carreteras de acceso aos povos, e creo que é un tema importante a reflexionar, e insisto, sobre todo, nas zonas onde hai menos xente, que están máis abandonadas, onde, ao final, pois é como un desprecio maior por parte da administración, non? Si agradecer a Lidia Serra e aos seus asistentes pois que tiveran contado comigo para moderar esta mesa. Son Maribel, son concelleira de Esperta Monforte, grupo, lóxicamente, ao que pertenzo, e que temos levado a este Concello varias iniciativas precisamente pola inquedanza que temos polo tema que nos ocupa hoxe aquí, que é nin máis nin menos co lume e as súas consecuencias, a arborestación, é dicir, as plantacións de eucaliptos fundamentalmente. Tamén teño que decir, por desgraza, para nós que con pouco éxito, porque en ningún dos casos que levamos todas esas iniciativas pois saíron adiante, non? Fai uns anos houbo liñas de axuda desde a Unión Europea para a reforestación de terras agrarias. Iso tiña un fin estratégico. Estábase sacando de riba unha competencia con outros países, como por exemplo Francia. Daquela, tanto os nosos gobernantes no país como en Europa non nos souberon defender, e así se rematou con moitas explotacións agrarias en beneficio dun suposto mellor aproveitamento forestal, habendo, curiosamente, moitas terras con vocación forestal que estaban e seguen a estar como matogueiras, non? Mi explotación ganadera, porque mi profesión es la de cabrero, está situada en la provincia de Málaga, y lo que hemos expuesto hoy es un programa de área pastos cortafuegos que tenemos en Andalucía, donde se trata de ir limpiando estos cortafuegos con nuestro ganado y evitar esa maleza y ayudar en la extinción de fuego, y tener un valor añadido con nuestros productos, con mantener nuestros pueblos vivos y con toda esta situación. Fue muy complicado para que la administración lo entendiera y empezara a apostar por el inicio del programa. Se empezaron con unas 50 hectáreas y a día de hoy pues hay ya muchos miles de hectáreas y en toda Andalucía, y más de 100.000 cabezas de ganado pastando en los áreas pastos cortafuegos. Dejadez, y en aquellas zonas donde los lobbies tienen intereses, pues es verdad que nos comen el terreno, pero una dejadez, no creer en estos sistemas, no creer en tu propio medio ambiente y no apostar por lo tuyo, ¿no? Yo creo que más que otra cosa. Nos retrotraemos a los años 70, por ejemplo, años 70, 80, donde nuestra sierra, allí se llama Sierra el monte era utilizado por todas las personas del municipio. Incluso era quien daba de comer en los años de posguerra de una alimentación de subsistencia
pero que gracias a eso todo el mundo comía todos los días, y comía legumbres que sembraban en el monte y lo utilizaban, y sentía que el monte era suyo, y el monte estaba cuidado, el monte no tenía arbolea desagradable, tenía árboles útiles, tenía caminos, tenía veredas, tenía siembras, tenía animales, era un monte vivo en aquellos años. Pues el tiempo iba pasando y entramos en la modernización, incluso de los montes públicos, de la sierra, donde los nuevos técnicos y las nuevas políticas empiezan a pensar que hay que cuidarlos de otra manera. Es como que descubren que los montes sin ellos no pueden vivir. Y hasta entonces estaban viviendo, y estaba viviendo todo el mundo que estaba cerca. Y empiezan pues a poner impedimentos al uso de esos montes. Empiezan a prohibir determinados cultivos, empiezan a sembrarlo todo de pino mediterráneo, pino carrasco, todo un pinar, todo sembrado, quitan los animales del monte. Sí es verdad que mantenían todavía algún trabajo en cuadrillas, deforestando y sembrándolos en el invierno. Años después eso también se paraliza. Nos encontramos un monte sembrado de pino, que en algunos casos ardiendo por desgracia, como ha pasado aquí, porque la gente no lo entiende como suyo, y un monte útil de espaldas a la sociedad de mi pueblo y de cualquier otro pueblo. Este es el ejemplo en Andalucía. Hasta que viene una nueva ola de técnicos y de personas medioambientales que, como esto va por ciclo, y a demanda de la organización agraria, entre otras en la que yo participo, pues empiezan a entender que lo que antes era vida, ahora es muerte. No hay caminos habilitados, todo el matorral, la zarza, los malos arbustos se la han comido, lo que eran las fuentes que incluso para turismo podían valer están todas perdidas, no están limpias, nadie hace nada, y se encuentran con un grave problema. Se encuentran entre medias que la ganadería, que puede ayudar mucho en estos montes, pues cada vez se está desmontando más, pues los motivos que todos conocen. Estamos a expensas de una dinámica de precios que nos tiene machacados y que hacen con nosotros lo que quieren, y además de facilitar, nos ponen impedimentos desde nuestra propia casa, pues el relevo generacional es moi complicado. Esta é a primeira imaxen que temos para que nos entre algo de escalofrío, ¿no? Para que avaliemos a situación que temos en estes momentos no medio rural galego, e xa non só no medio rural, sino tamén nas proximidades dos grandes núcleos de población, porque o abandono chega aí, chega tamén a esas latitudes. O modelo de núcleo de vivendas con as hortas, con os prados, os pastos, frondosas que forman parte tamén do ecosistema, todo isto prácticamente está desaparecendo, non? Nos anos 40, cando o goberno franquista decide poñer en marcha o PCE, o Plan Forestal Español, algo así, levaba consigo unha política de repoboacións masivas con piñeiro, que logo máis tarde pasaron tamén ao eucalipto, e a preocupación era que esas repoboacións estiveran máis ou menos defendidas para impedir que o incendio forestal pois acabara con elas, non? Entón, os inxenieros de Madrid, a mí me gusta decir isto, que foron os que diseñaron todas estas infraestructuras, apostaban por facer estas cousas, non? É dicir, a definición de cortalumes que traía era eliminar toda a cuberta vegetal ata atopar solo mineral. Non acabamos co abandono, e ese abandono aparte leva consigo que as mellores terras foron ocupadas ou ben por matogueiras ou ben por repoboacións intensivas e extensivas, no caso do eucalipto e no caso do piñeiro. Por lo tanto, non se mete aí ningún tipo de nova política que de alguna maneira puidera frenar ese modelo, porque realmente ese é o modelo que logo impulsa o avance dos incendios forestais. Claro, un incendio forestal, se non se prende lume, é difícil, ou se hai un rayo ou un accidente atmosférico. Pero se resulta que o monte está nas condicións en que está, o que nos vamos a topar é co que vimos sofrendo nos últimos anos, grandes lumes, donde non se poden parar ni siquiera con este tipo de medidas. E a Consellería sigue empeñada pois en estas cuestións. Meter bulldozer, reparar
cortalumes, unha e outra vez, algúns xa non poden reparalos porque xa non teñen nada que extraer, no? Coa pala, están totalmente decapados, e logo seguir, como aquí na imaxe da dereita, monocultivo, ese cortalumes que hai polo medio, pois dentro de pouco habrá que volver a pasarlle a pala, no? Porque xa volve a ter matogueira polo medio, e todo ao contrario ao que viña apuntando o compañeiro de Andalucía. Os monocultivos e da forma, ademais, en que están colocados, no? E que non se respeta absolutamente nada. Non se respetan as vagadas, non se respetan as divisorias. Hai unha continuidade da vegetación que realmente non ten fin. De feito que este ano pasado pudimos observar como un incendio provocado pois na parte de Ponteareas chegou a parte pois de Moraña, que queda, pois, se coñecedes, pois a uns cuantos kilómetros, casi atravesa toda a provincia, de sur a norte, non? Porque está neste modelo. Este é o modelo que temos actualmente, é un modelo que, polo que sei, nestes momentos, a pesar das desgrazas, dos fallecementos, etc., ninguén está tratando de modificar por parte da Consellería de Medio Rural, non? O que non se entende é que pasteiros e terras agrarias foran forestadas con eucalipto e piñeiro sendo auténticas obras ilegais. E se siguen facendo as zonas de pastos por aí, que siguen plantando. Entón, é algo incomprensible. O sea, que se aproveita incluso ata o borde mesmo dunha estrada, ata o borde mesmo dunha pista para plantar o eucalipto e o piñeiro. O sea, é que non se respeta absolutamente nada. O feito de que a maioría dos repobadores destas parcelas son absentistas, xente que abandonou e que plantou eucalipto e piñeiro para ter aí unha renda, e se é posible, o máis rápido, non? Entón, non hai ningún tipo de control por parte da administración, todo o contrario, e logo acontecen situacións como esta. Empezar a buscar unha ordenación do espazo monte, do espazo forestal. Porque esa é a clave, a ordenación do espazo. Se non temos ordenación, por moita barreira que vayamos facendo, esos son pequenos parches, pero non vamos ao fondo da cuestión. Os cortalumes que se crearon e que se siguen facendo, a parte do impacto visual que provocan, a parte da erosión, a parte dos arrastres que veñen por aí, tense demostrado que en algún sitio sen pendente teñen actuado hasta de chimenea, de ter a vegetación moi alta por unha banda e por a outra, e facer como auténtico tiro que aínda compromete moito máis o avance do incendio forestal. No? Por lo tanto, ao día de hoxe está demostrado que son moitísimos os problemas que acarrean, porque o que non podemos é basar a política contra incendios en ter esos espacios para desde ali intentar frenar o problema, non? Os cortalumes verdes, de intentar facer algún tipo de cambio, e mirades un terreno en pendiente, a idea é ir metendo unha serie de especies intercaladas de tal maneira que impidan que, primeiro, o incendio adquira velocidade, que é un dos problemas, e segundo, que tamén diminuya esa velocidade de propagación. As primeiras especies que están abaixo son especies de ribeira, as dúas elevadas, as que poñen aquí unha F aquí á dereita. Logo, a continuación, poden meter unha mistura de coníferas con frondosas, pero o que máis que me chamou a atención é que no apartado 3, o 3 e o 3, meten froiteiras, especies de froito, tamén formando parte dese mosaico e desa línea de protección. E por que non? E por que non froiteiras? E por que non intercalar ao mellor unha zona de viñedo en unha zona? Ou unha zona de pasto intercalada? Pero o que tratan, e a mí parece estupendo, é que se rompa a continuidade tradicional das repobacións estas que veñen desde época franquista e que non se modificaron para nada. A paisaxe vai ligada á economía, que nos quede claro. A paisaxe vai ligada á economía e vai ligada a unha cuestión que é fundamental, que vai ligada á psicoloxía. É dicir, nós cando nos levantamos, se son da zona de Pontevedra, todo o mundo que se levanta nas Rías Baixas e xa non mira para o monte, porque o monte durante todo o ano está igual, salvo que arda, que cambia a color oscuro, negro. Ten o mesmo tono, un tono marrón, verdoso, dependendo da plaga do eucalipto e tal, está así, non? Sin embargo, se ver algúns elementos de contraste, esos mosaicos, ti podes ver pasar as estacións,
ao longo do ano, e iso é unha cousa que te chama a atención no momento que se produce ese cambio, non? O sea, hai un atractivo, aparte de todos os beneficios medioambientais que isto aporta, non? Onde se poida conquerir. Ata fai 50, e xa non digamos 20 anos, o territorio era moi diferente. A ordenación do territorio era moi diferente. De feito, a historia que eu vos vou a contar é unha historia que nos contaron os nosos antergos dende fai moitísimo tempo. Xente, mulleres e homes que sabían, eles si sabían, como había que ordear o territorio. Os montes estaban onde tiñan que estar, nas zonas máis afastadas, nas zonas máis complicadas, onde as terras tiñan unha menor calidade, e ali estaban pois as formacións boscosas, fundamentalmente soutos, carballeiras, e a partir dito dos anos 40, como dicía Quintillán, pois xa o Estado se encargou de irnos achegando outras especies como foron os piñeiros ou como foron os eucaliptos. Por outra parte, tiñamos os agros. Os agros, evidentemente, xa estaban nos arredores do que era a zona habitada, non? Porque, entre outras cousas, necesitábamos ter cerca, porque aí sí que tiñamos que ir con moita frecuencia co gado, a recoller os froitos, etc. E xa eses propios agros servían de protección para o pobo, inda que daquelas non era tanta preocupación polos lumes, sobre todo polos lumes de interfase. Había lumes, pero cando sabía estaban no monte e incluso moitas veces, ou casi sempre, non se lles prestaba atención ninguna. E finalmente estaban as zonas edificadas, que estaban ben protegidas, repito, polos agros, para comezar, pero tamén por as árbores que había ao redor desas casas. Curiosamente, árbores, que estaban incluso moitas veces, ou casi sempre, intercaladas cas casas. Pero claro, eran aquelas árbores que non nos ofrecían ningún tipo de perigo. Eran castiñeiros, moitas veces, froiteiras, mazairas, pereiras, figueiras, etc. En definitiva, árbores que, ao telas ao redor das casas, pois podíamos irlle apañando os froitos, árbores que nos protexían, non tanto do lume daquelas, pero sí que, por exemplo, nos protexían das diferencias térmicas que nos afectaban. Por exemplo, no verao, a través da sombra que proxectaban, facían que o pobo estivera un pouquiño máis fresco, e durante o inverno, a pesar de incluso de non ter follas, sempre nos protexían un pouco máis do frío intenso, das xeadas e demais. O dito, as cousas estaban feitas e pensadas con moita cabeza, e sobre todo con moita lógica e sentido común, algo que pouco a pouco foi desaparecendo das nosas mentes. Monte que hoxe sigue existindo, amplias zonas de matogueiras que daquela tamén existían, pero que se pastoreaba, como dicía Antonio. Eu creo que algúns de vós, ao mellor, ainda recordades as vixías, onde cada pobo tiña, ou cada familia, mellor dito, tiña un número de cabezas, e cada día ou cada semana, pois, un dos veciños encargábase de sacar a totalidade das cabezas de gando que había no pobo, e leválas a chegalas ao monte e pastorear ou ramonear no propio monte. Tamén se aproveitaban outras cousas, como era as propias matogueiras para estrume, algúns froitos que daba tamén a veces as matogueiras. E finalmente estaban os agros, zonas de hortas, zonas de pastos, que hoxe en día xa é complicado ver no noso contorno. Algúnas áreas máis que noutras, pero en todo caso na nosa comarca, nos nosos concellos do arredor, pois a verdade é que é moi complicado atopar cousas deste tipo. Se nos imos á zona de Chantada ou á zona de Sarria xa é un poquinho máis fácil, pero dende logo por aquí bastante complicado. Que unha dos motivos que nos levaron a facer esta xornada era tamén darlle voz e escoitar a situación e as vivencias dos veciños e veciñas que viven, os povos amenazados, as experiencias que viven antes, durante e despois do lume tamén, non? E ao final o que nos leva con toda a publicidade que nos chegou, co abandono que temos do rural, co abandono que temos do sistema agrario, co monte afastado deste sistema agrario e tal, o que nos chega sempre é planta estas 4 especies ou estas 2 especies para ter uns rendementos rápidos a final dun turno, dunha quenda. Pero non se nos di nada máis. A extensión forestal non existe, non hai unha extensión de silvicultura, de tratamento do monte, ni nada, e isto que nos leva a un abandono total do monte. A parte do que sexa o abandono rural, levanos un abandono total do monte. Que quero dicir con isto? Hoxe en día, con todo o que nos foi chegando por partes, porque non chegou todo o que tiña que chegar, é planta isto
Vou ao monte o día que se planta e vou ao monte dali a 15, 20 ou 30 anos para ver se vale para vender. Todo polo medio, eu non fui nunca máis ao monte. Non hai unha extensión forestal que me fale de silvicultura, que me fale de prevención, que me fale de protección, nin hai un interese, como había antes, porque se traballaba no propio monte no día a día, porque estaba integrado no sistema agrario. Entón, que teño? Que vou ao monte 2 veces no ciclo productivo. Cando planto e cando a ver se me valen para cortar. Entonces, polo medio, é todo abandono. Así nos leva a situación que temos. Para min hai unha cousa clara que é a limitación dos monoscultivos, a alternancia de usos con esta paisaxe de mosaico que se fala moitas veces, as faixas de protección, eu creo que das faixas de protección é moi importante, pero tamén levamos 10 anos ou máis de 10 anos de legislación para a prevención de lumes e seguimos sin cumplir as faixas de prevención. Estean mellor ou estean peor ou esteamos máis de acordo con que teñan que ser esas ou que teñan que ser outras. Pero levamos máis de 10 anos de legislación con respecto ás faixas de protección e non se cumplen. É máis, en moitos casos, cando hai unha advertencia ou unha denuncia, a administración mira para outro lado. Pero con toda a voraxine que veu a partir de outubro do ano pasado e toda a incidencia dos lumes e con Portugal moito antes e tal, agora parece que todo ten que ser aniquilar o monte enteiro. Vale, pasamos de non facer nada a que agora haxa unha política do medo por parte da Consellería de que se vai atacar a todas as persoas que non teñan o seu monte daquela maneira. Falas incluso, a publicidade está nos dicindo incluso que se vai expropiar o monte a quen non o limpe. Cando a legislación para que se chegue a expropiar eso, tería que ser, moitas voltas tería que dar para eso, non? Entón, estamos agora nunha política do medo. A que nos leva esta política do medio? A que pensemos que temos que arrasar con todo nesas faixas de xestión. E isto está se dando incluso por persoal da administración nos distritos forestais, cando van a dar charlas de concienciación e de formación para as persoas propietarias. O que hai que evitar son estas especies pirófitas con alta densidade nas zonas onde poden provocar un dano ou un perigo para outros cultivos ou para a cidadanía ou para o que sexa. Pero hai en sitios onde se está facendo ver incluso que nos 50 metros de alrededor das casas hai que arrasar incluso coas foiteiras. Entón, a política do medo está nos levando a estas aberracións. O cal é moi importante aquí a información e a formación. Os accesos. Porque os accesos, por un lado, permítenos chegar ao monte e, por outro lado, permítenos que o persoal que está traballando nunha extinción de incendios non se vexa en perigo. Entón, esa é unha parte que temos totalmente abandonada hoxe en día nos montes. Eu creo que ten que estar en condicións e en bo estado, pero tampouco temos que facer agora mesmo unha densidade de pistas que sobrepase as necesidades do monte. Como estuvo pasando, por exemplo, en moitos montes de Ourense, que teñen unha seriedade de pistas que sobrepasa para moitas necesidades do monte. E, en cambio, noutros lugares está totalmente abandonado. Moitas veces as actuacións de emerxencia que teñen que facer os equipos de extinción en moitos dos lugares destrozan camiños ou fincas ou tal, porque eso non está habilitado como tiña que estar para que poidan entrar eses equipos. Vale? Entón, é moi importante o mantemento das infraestructuras e que estén nunhas condicións boas para o acceso ao monte, das persoas que teñen que ir ao monte, pero tamén para estes equipos de extinción. Aquí conseguimos, mediante loita, recuperar os montes veciñais e facer un aproveitamento común dos montes, e ali ele explicouno moi ben. Antigamente aproveitábase o monte en conxunto por todos os veciños con gando no monte, viñeron as repoboacións, quitaronlle ese gando do monte, tuveron multas, tiveron etcétera, tal, e ese monte foi público. Pero a orixe do monte eu estou convencido de que era a mesma, veciñal. O 15 de outubro afectou aquí en Galicia o que empezou con un foco insignificante que pensamos que era a media tarde, sobre as 7 ou as 8 da tarde, parecía que iba a desaparecer, cando nos demos conta, estábamos completamente rodeados de lume. Todos os veciños, estivemos toda a noite sin dormir. Nunca na vida, sentín o lume tan cerca. Solo pensalo, penso que me arrepía, porque ese día foi tremendo. Todo aquilo era un polvorín. Vías volar e donde caía empezaba a prender. Era todo, parecía aquilo era todo pólvora. Esa noite choveu e parece que nos deu un respiro, por lo menos psicológicamente. Dábache a sensación de que non iba a prender con tanta facilidade. Eu nunca vivín un incendio así. Ves todo ardido,
dache pena, dache dolor de alma realmente. Pero foi, non sei como expresárvolo, foi moito máis indignante o sucedido despois. O día 17 a mediodía démonos conta de que andaba un bulldozer, que eu casi non sei moi ben como é ese aparato, pero vamos, é un aparato inmenso que por onde pasa arrasa. Se mete por zonas donde estaba ardido, zonas que non estaba ardido, que xa non había lume, que estaba apagado. Sí, pasou, tirou peches tradicionais de pedra, tirou carballos, pero carballos inmensos, carballos grandísimos. Tirou castañeiros, a administración mesma ven e desfai toda, porque realmente está lo vendo un informe nunhas fotos, pero cando ves ali é terrorífico ver as beiras deses camiños, que nin siquiera respetaron os camiños vellos, o normal é que pasasen por os camiños, pero meteronse en fincas privadas, incluso por a mitad das fincas, por a mitad das parcelas, pasaron, romperon todo, e todo... Ainda están hoxe. A semana seguinte empezaron xa a quitar a madeira, pero dunha maneira increíble, é dicir, non respetaban nada. Se tú tiñas que ir a traballar ou facer algunha cousa, se metían un camión nunha pista, con todo o morro che dicían, non, nós estamos traballando, usted dé a volta por onde poda ou espere a que termine de cargar o camión. Despois, estes madeireiros, sobre todo o que me parece é que teñen unha falta de tacto, porque o primeiro que lle dice, pero mire, é que a mí non me parece normal que usted teña que meter esta máquina aquí, porque aí nos arreglamoslle todo. Bueno, pois os desperfectos que están desde esa fecha, hoxe, día 9 de junio, sigue outro tráiler cargando todo, bueno, nunha zona da parte onde está o castro, que se vesedes o avasallamento que hai aí, entran unhas procesadoras inmensas, cae a auga do castro todo inmensa hasta a vía do tren de abaixo, hasta a vía do tren. Eu paso no coche e a min o coche o barro tócame por baixo, completamente. Están cargando, hoxe mesmo pola mañá estaban cargando cando salimos. Entran os trailers con toda a... Bueno, os camiños xa non vos digo nada. Os camiños, se eso pasa nunha pista, que eso son as pistas, os camiños, algús eu creo que me meto por aquí e non se me ve. Había un día de moito aire, prenderon lume a 2 pinares, non chegaron a arder. Eu pensei que estaba tola, cando lía o fume e non o vía, e salín á pista e vin que estaba ardendo outro pinar, en principio, estaba principiando. É verdad, chamei o 085, viñeron rapidamente os de Sober, que aquí non había nadie, foi apagado rapidamente, pero intentaron poñer lume a 2 pinares, porque eran os que faltaban por arder. E digo eu, donde está e por que non averiguan quen é o que anda facendo estas atrocidades? Porque a nós, vamos, isto ocasionanos un estrés e un malestar tremendo. Eu creo que hai alguén responsable. E sigo o da Teresa, a madeira quitárona aquiles días que chovía a mares. Aquelo non era unha pista, aquelo era un barrizal. Aquelo é terrible, porque hai, claro, o castro é unha montaña, as carrocetas esas ou tratores con cadeas baixaban de arriba cunha marea de auga, aquelo era terrible, reventou o muro da dic por todos os lados e nos víamos impotentes. Prometían no Santa Biblia que iban parar de cargar e non era que pararan de cargar, era que estuveron toda a noite. Agradecerlle a todos os voluntarios, os rapaces novos, a xente joven, que o 16, a noite do 15 non viñeron porque, ao mellor, non estaban eso, pero o 16 viñeron moita xente nova, rapaces de 20, 15 e todo eso, gracias a eles.
E podo decir que estou orgullosa da juventud que nos veu axudar altruistamente. Gracias a unha franja de carballos que había, que era o que separaba o Pinar da Cuadra, salvamos a Cuadra. Que si o Pinar estuera sin eses carballos, ardía todo.